O Auditorio de Rianxo acollía na noite de onte a terceira edición da Gala de Turismo da Mancomunidade Barbanza Arousa. O acto ao que asistiron numerosas autoridades, entre as que se atopaban o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, o director da Axencia de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles, ou o vicepresidente da Deputación da Coruña, Xosé Regueira. Serviu de recoñecemento e posta en valor do sector turístico na comarca, destacando a importante labor que fai a Mancomunidade para converter a zona nun destino turístico de calidade, moderno e sostible. Os concellos que conformades este territorio, esta Mancomunidade tedes clara a aposta por atraer visitantes con sentido, con respecto polo contorno e cunha visión claramente sostible do turismo. Este é o modelo polo que apostamos tamén dentro do Goberno de España. De que tendes que estar orgullosos de iniciar a senda da calidade, de buscar a excelencia no destino. Eu comparto que tendes que estar orgullosos, pero que temos que estar orgullosos de todas e de todas vos somos nós. Un destino con profesionais de calidade que buscan a excelencia sempre vai a ser un destino forte e vai a ser un destino que non caia en dinámicas que foron negativas para outros destinos. Teño que agradecerlle a todas e a todos os empresarios e autónomos que están participando hoxe nesta gala o seu interese por apostar por un destino de calidade. Teño que decir que agora mesmo é un orgullo ver como un destino de costa e tamén con recursos de interior é un exemplo para toda Galicia en canto ao número e a variedade de áreas que forman parte de SICTEC. Aproveitouse o acto a que asistiron tamén os alcaldes e concelleiros dos 4 concellos que integran Barbanza Arousa, así como tamén o subdelegado do Goberno na Coruña, Julio Abalde, e o presidente do Clúster de Turismo de Galicia, Cesario Pardal, para facer entrega a 69 empresas e servizos turísticos da zona, 22 delas por primeira vez, dos distintivos do Sistema Integral de Calidade Turística en Destino, SICTEC, selo de calidade que outorga a Secretaría de Estado de Turismo.